Saúdos, como están? O xuíz José Antonio Vázquez Aín vai interrogar o home cuxo ADN concorda co da mancha de seme que apareceu na camiseta da Xunta Basterra. Foi unha petición do abogado da nai da nena que insiste na inocencia de Charo Porto e pide que se abra outra liña de investigación sobre o asasinato. A aparición do seme da roupa da Xunta suscitou unha contradición, xa que algunhas fontes atribúena a unha transferencia accidental no laboratorio e outras negan este extremo. Sábese que o fluido corresponde a un home investigado por unha presunta violación e que non estivo en Galicia nas datas nas que morreu a Xunta. O interrogatorio foi solicitado polo abogado de Charo Porto, que onte na súa declaración ante o xuíz insistiu na súa inocencia, aínda que adaptou as súas primeiras versións do acontecido o contido do sumario que agora xa se fixo público. A nai da nena negouse a responder algunhas preguntas de Vázquez Aín que considerou que non tiñan nada que ver co caso e tamén as formuladas pola Asociación Clara Campo Amor, que se personou no caso como Acción Popular. En canto a Alfonso Basterra, que onte tamén compareceu ante o xuíz, acolleuse o seu dereito de non declarar por indicación da súa abogada Belén Ospido. Cambiamos radicalmente de rexistro para presentarlles agora a nova imaxe de Turismo de Santiago. Deuna a coñecer a concelleira Reyes Leis, que explicou que o novo logo quere revalorizar a marca de Compostela como cidade histórica e como patrimonio da humanidade. A estrela laranxa ca que se identificaba Turismo de Santiago dende o ano 2000 pasará a mellor vida e que o Departamento de Reyes Leis ven de presentar o novo logo co que se dará a coñecer a cidade en todo o mundo. Creado pola firma Compostela Estudio de Cajón, o seu obxectivo é revalorizar o topónimo de Santiago como cidade recoñecida mundialmente. Partir de la base de que había que revalorizar el topónimo de la ciudad. O sea, el punto fuerte de Santiago de Compostela es la propia ciudad. No hay que darle más vueltas, no hay que buscar imágenes complicadas, sino que hay que poner el acento en el propio nombre de la ciudad. Lo que hay que destacar a partir de ahí es la imagen que tiene Santiago en todo el mundo. El referente de Santiago es que es una ciudad histórica, un gran peso cultural, la tradición de la universidad, de la iglesia, todos los valores que son reconocibles en todo el mundo. La gente cuando piensa en Santiago, lo que piensas en la ciudad histórica. Esta imaxe, que resultou gañadora entre 10 propostas, basease nun bocexo das vistas da Catedral dende Alameda, xunto cunha tipografía antiga na que só se le Santiago de Compostela e a que se incorpora a palabra turismo cunha letra máis moderna. O proxecto, que custou 10.000 euros, irase incorporando material da Concellería paulatinamente. A intención é presentar esta nova imaxe a nivel nacional e internacional nunha campaña que terá lugar a finais deste ano ou principios do que ven. Pois precisamente hoxe o voceiro do PSOE amosou a súa preocupación polos datos turísticos de outubro. Paco Reyes fala de 4.000 pernoctacións menos que no mesmo mes do ano anterior e cree que esa caída indica que as políticas do Concello non van na boa dirección. A edil de Turismo respóndelle asegurando que as pernoctacións internacionais non deixan de medrar e o sector ten boas expectativas. Alguna cousa está a acontecer na promoción turística da nosa cidade que non estamos a comportarnos nin sequera tan ben como outras cidades comparables ás nosas, tamén cidades histórico-monumentais. Polo tanto, seguimos insistindo en que a Concellería de Turismo aínda ten traballo e deberes por facer. Comparar con outras cidades que teñen outra situación, outro número de habitantes, e ademais, por exemplo, no caso de Salamanca, que está a 2 horas de Madrid, tamén é algo difícil, non? Pero creo que, además, nese sentido está equivocado, non? Porque a tendencia, en caso de Santiago, é a crecemento en turismo internacional. As pernoctacións internacionais son moito máis altas que o que foron nos últimos anos. Creo que ese é o noso objetivo prioritario, traer o turismo internacional, que é o que trae a maior gasto á cidade. Nese sentido, temos boa percepción e bons datos de todo este ano, do acumulado do ano, e creo que seguirá a ser así, que empezará, incluso penso que de 2014 será mellor ano todavía, as expectativas que temos son mellores. Non é o turismo único que lle preocupa a Paco Reyes. O voceiro do PSOE tamén foi moi crítico ca aprobación no pleno donte dunha importante suba das taxas da axuda no fogar. Os socialistas lembran que este é un servizo utilizado por unha poboación moi sensible, na súa maioría pensionistas. O PSOE non saiu moi satisfeito do pleno ordinario de onte despois de que o goberno local aprobara en solitario unha suba das taxas de axuda no fogar e que, segundo os socialistas, 113 usuarios deste servizo verán incrementado o prezo ata un 90%. O Executivo alegou cumprir un decreto da Xunta, pero Paco Reyes cree que o aumento podería ser menor, tendo en conta que un dependente que pagaba 225 euros ao mes pasaría a abonar 360 euros, unha cifra elevada máis se cabe para un pensionista.
Sei que estamos a falar precisamente de xente que pode ter a súa situación de dependencia nun momento no que probablemente teñen unha pensión e que nos estamos dentro dos niveis de pensións máis baixas do Estado. A pensión media en Galicia non chega aos 700 euros mensuais. Claro, unha suba de 120 euros do pago do custo da axuda ao fogar, pois a verdade é que é un porcentaxe que é prácticamente o 20% da pensión mensual media dun galego. Doutra banda, Reyes volveu denunciar un incumprimento da Lei de Facendas Locais por parte do Goberno local despois de que onte se aprobara un recoñecemento extrajudicial de crédito d'1 millón de euros, dos que 119.000 corresponden a facturas do anterior executivo. O voceiro do PSOE asegurou que o Goberno mantén no caixón facturas antigas para seguir acusando o bipartito de mala xestión. A verdade é que eles están nunha dinámica de xestión na que cada 2 por 3 teñen que facer recoñecementos extrajudiciais de crédito, sempre por problemas propios deles de xestión, e a única maneira que atopan de que o foco non estea sobre a súa mala xestión é manter determinadas facturas de períodos anteriores no caixón para botalas fora de cando en vez para xustificar as facturas propias que eles non pagan, pero é que para facer isto están a incumprir a lei. Por último, Paco Reyes amosouse sorprendido porque Ángel Currás e María Pardo falen nestes días de total transparencia do seu goberno despois do último auto da Operación Pokémon. O socialista di que esas afirmacións chocan frontalmente co informe de Transparencia Internacional que deixa en moi mal lugar o Concello compostelán. Pois precisamente un dos imputados na Pokémon, Adrián Varela, foi preguntado hoxe sobre as novas informacións coñecidas esta semana en torno ao caso. O concelleiro de Deportes volveuse a amparar no segredo de sumario para non opinar ao respecto. O edil limítase a asegurar que segue moi tranquilo. Esa cuestión sabéis que está bajo secreto de sumario, no voy a hacer ningún comentario ni valorar el auto que se ha publicado esta semana. Vuelvo a decir lo que dije en su momento, que yo estoy tranquilo y bueno, prueba de ello es que hoy estamos aquí presentando una nueva entidad deportiva de la ciudad. Continuamos con nuestra actividad normal, estamos cerrando los presupuestos, estamos cerrando el calendario de actividades el año que viene y nada más, respetamos todas las decisiones judiciales y en su momento se verá todo. Operacións como a Pokémon fan que os políticos non gocen de moi boa imaxe. Cambiar iso é un dos obxectivos das visitas que os exdeputados autonómicos están realizando a varios centros de ensino da comunidade nunha iniciativa organizada polo Parlamento en colaboración ca Asociación de Exparlamentarios de Galicia. Hoxe estiveron no Instituto Xelmi de Fon. O Parlamento e a Asociación de Exparlamentarios de Galicia queren que os máis novos coñezan mellor a institución, cal é a súa composición e o seu funcionamento. Por iso, algúns exdeputados están percorrendo os centros de ensino da comunidade, mantendo charlas cos rapaces. Hoxe tocoulles visitar o Instituto Xelmi de Fon e falar de moitos temas de actualidade. A crise, o desemprego, a corrupción, pero creo que é importante axudalos a que pensen pola súa conta con todo o rigor do mundo, máis que ensinalos a decirlle o que teñen que pensar. Ademais de Luís Toxo, na charla participou o presidente da Asociación de Exparlamentarios de Galicia, o popular Jesús María Fernández Rosende, e o exdeputado nacionalista Xesús Veiga Buxán. Este último explicaba que esta actividade tamén serve para mellorar a imaxe da política. Hoxe existe máis desconfianza nos representantes políticos do que existía, pois, poñamos por caso, hai 10 anos, cando eu mesmo exercía como diputado naquel Parlamento. Esta realidade exixe de todas as persoas que están na política activa ou que estivemos relacionados con ela un labor especial. A charla comeza cunha proxección audiovisual que amosan imaxes á realidade do Parlamento, a principal institución política de Galicia. O 1 de decembro conmemora o Día Mundial da Loita contra a Sida, pero as actividades escolares para celebralo xa se adiantaron a hoxe. No Instituto Rosalía de Castro, os alumnos de primeiro de bacharelato participaron esta mañá nun obradoiro sobre prevención das enfermidades de transmisión sexual. A el asistiron o director xeral de Xuventude, Ovidio Rodeiro, e a directora xeral de Innovación e Xestión da Saúde Pública, Sonia Martínez.
que os mozos sexan conscientes da importancia da prevención para evitar as enfermidades de transmisión sexual. Era o obxectivo do obradoiro que esta mañá se desenvolveu no Instituto Rosalía de Castro para celebrar por adiantado o Día Mundial da Loita contra a SIDA, unha enfermidade para que aínda non hai cura. A SIDA é unha enfermedade que a día de hoxe non ten cura, pero previr é posible, previr é o noso obxectivo principal, en isto estamos comprometidos, e tamén a importancia do diagnóstico precoz. Aínda hoxe moitos dos infectados por VIH non o saben, é importante que empecen a tratarse canto antes. Polo tanto, nós temos 2 programas dirixidos precisamente a estas dúas cuestións. É que en 2012 o 89% das novas infeccións de VIH producíronse por transmisión sexual. Dende o ano 2011, os centros Quero Te Máis ofrecen a opción de realizar a proba do SIDA de maneira rápida e confidencial. Dar conta desta posibilidade é o obxectivo dunha campaña posta en marcha por Xuventude e denominada Facémolo. A través dun código QR que a xente nova vai poder atopar, ¿no?, pegatinas polos seus espacios de encontro juvenil que van a poder escanear e van a atopar unha información en relación ao que é a proba rápida de detección do VIH. Vale? Entón, nesta campaña o que se pretende é, dar difusión a esa proba, vale? Que a día de hoxe detectamos que moita xente nova ainda non sabe que existe. Este código vaise distribuir a través de pegatinas en espazos frecuentados polos mozos como universidades, locais de hostalería, centros de ensino medio ou paradas de autobús. Máis cousas, o Concello vai poñer en marcha un proxecto denominado Amor de Barrio para poñer en valor o pequeno comercio do norte da cidade. A iniciativa marcase no programa Urbana Santiago Norte e nela participarán directamente os veciños. É que as persoas que mellor coñecen un barrio son os seus propios veciños e por iso ninguén mellor que eles para falar das súas cualidades. Así farás un casting en cada un dos barrios nos que se realizará a campaña a Almáciga, Vite, Atrisca e Meixonfrío. Na proba, a que poderá presentarse calquera, farás unha sesión de fotos e gravarás un pequeno vídeo no que os veciños falarán das vantaxes de vivir no seu barrio. Os elixidos, un por cada zona, serán os protagonistas da campaña e recibirán ademais un iPad mini. Está muy a gusto en su barrio, lo quieren mucho, lo defienden mucho y además realmente es un barrio que tiene una dinamización especial, que ellos también son muy activos, están organizando siempre cosas. Pues queríamos que fuera una campaña de ellos para el resto del mundo. Por eso se ha planteado como un casting en el que los vecinos de esa zona podrán acudir a 4 castings que se realizarán en los centros socioculturales, a hablar de su barrio, a explicar por qué les gusta su barrio y viven allí y están encantados de estar allí, y con esas ideas, esas imágenes, esos mensajes y las personas que se seleccionen, se hará una campaña después que ya tendrá pues, soportes pues, en carteles, en MUPIs y demás, ¿no? E xa en clave deportiva, o Pazo de Raxoia colleu hoxe a presentación do Club de Atletismo Santiago, que estivo arroupado pola Federación, o propio Concello e a Universidade. E precisamente ca USC con quen asinarán o seu primeiro convenio de colaboración para poder traballar xuntos en prol do atletismo federado. O seu creador e presidente, Alfonso López, explicou que o obxectivo do club é dar cobertura aos rapaces de categoría xuvenil, júnior e promesa que non tiñan maneira de competir de maneira oficial cando ian medrando e que, segundo explicaron, eran moitos os mozos e mozas que deixaban este deporte ou non teren unha plataforma na que poder continuar adestrando e mellorando as súas actitudes. A día doxe xa son 45 rapaces deste novo club chegados de distintas escolas da cidade e da comarca. Dende o Concello aplauden a iniciativa e lembran a aposta que se está a facer dende a administración local por este deporte. En el año 2011 en Santiago únicamente se hizo una prueba atlética que fue la carrera pedestre, nuestra prueba referencia, y este año se han realizado 12 pruebas y el año que viene, si no me fallan los cálculos, rondaremos las 15, 16 pruebas de todos los tipos, tanto en carretera como cross, como en pista también. Y, lógicamente, para todas las personas que realizan atletismo en sus diferentes concepciones. Imos ver de seguido a nosa axenda cultural, como sempre, con suxestións moi distintas pro seu tempo libre.
E da man de Meteo Galicia cheganos agora as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte pouco activa rozará mañá o norte de Galicia, así os ceos estarán parcialmente cubertos con chuvias intermitentes no norte. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán moderados do norte. No domingo os ceos estarán pouco anubrados ou despexados con posibles chuvias ocasionais na costa de Lugo. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán moderados do nordés. Para o luns agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados e as temperaturas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán do leste moderados no litoral norte e frouxos no resto. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos pola mañá, os ventos soprarán do nordés, frouxos pola mañá e moderados pola tarde. As temperaturas mínimas subirán ata os 7 graus e a máxima quedará en 11. No domingo os ceos estarán despexados e os ventos soprarán moderados do nordés. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. No luns os ceos estarán despexados e os ventos serán do leste, moderados pola mañá e frouxos pola tarde. As temperaturas baixarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas. Xa saben que poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.